Ai. Sí. Son as 6:26. E había que volver ao Voltas co Prato. Estamos aquí en directo na Televisión de Galicia cociñando como todas as tardes. Estou un pouco moreno, xa o sei, porque disfrutei dunhas vacacións maravillosas, pero tamén hai que vir aquí estar cos platters, coa xente que anda todas as tardes na Televisión de Galicia. E para cociñar, xa sabedes que ademais de seguir nas redes sociais, en @voltascoprato, teñen que estar aquí dúas persoas que, bueno, non as vin durante 15 días e agradecino. A verdade é que sí. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso por eles. Benvido. É normal. Sabes. Xa cheran horas. Isto non era o mismo, eh? No, no, Era millor. no. É que non sabedes o ben que estaba sin verbos. Home, ben seguro. Estaba moi ben. Juan é bo tipo, eh? Sí. Sí, verdad? É Non se, guapo. non se mete tanto con vos. No. No. E cociña igual que a ti, máis ou menos. No, Anda a cousa. Fixo máis. Bueno, a Duas ver, semanas que porque tiña intención, Claro, sí. Pero... Ansia. Pero vou Ansia, dicir sí. unha cousa. Seguro que Juan non ten a receita que teño eu hoxe aquí. Ai, bueno, eso... Que é moi boa, eh? Claro. Atención, señoras e señores, ao que nos trae María de Porto Visil en Vilalba. Son María de Villalba, Boizán, de Visil. Vou facer o caldo de navizas, que a mí gusta moito o caldo. Primeiro boto as fabas, a mala carne, e despois, cando teño todo cocido, boto navizas. Nunha auga, e despois cozos noutra auga, e cando os teño, mezclo todo. E unha hora ou así, coce. A ver que caldo me facedes, a ver se me gusta. Un saludo ao meu fillo Higinio, que está pasado de cumpleaños. Pois un aplauso para Higinio, que está de aniversario. Aí está. Moi ben. Moi ben, que grande, que grande. María que nos trae algo maravilloso, un caldo, e ademais estamos na época do caldo. O máis maravilloso. Mira, cando estaba nas vacacións, díxome a miña parella, non sabes as ganas que teño de volver a tomar cocido ou caldo. Eu pensei que dixera de non aturarte. Tamén. Ganas tiña de volver. Tamén. 15 días seguidos son moitos 15 días días. seguidos é Que moito, estrés, que estrés. A ver, pedía María caldo, é algo que nos encanta en Galicia. Supoño que hoxe vamos ter un pouco unha batalla de caldos, non? Unha caldalla. Unha caldalla. Unha caldalla. Que malo, que me parece meu ese. Caldalla, tamén. A ver, Xulio, como vai ser o teu caldo? Pois mira, ela trae un caldo de navizas. Pois eu vou facer un caldo de navizas. Ademais, polo que vin, moi parello que... O que facía ela. O que nos trae ela, sí. Tamén con navizas, pataca, fabas, chorizo e fociño. Moi ben, vai levar fociño de porco. Vai levar fociño de porco como espesante. Xa verás despois como fago. Pero que non lle meto é falda de tenreira o caldo. Vale. Por qué? Porque non che Pois, dá a gana. porque non me dá gana. Non, Ah, non é vale. que non me dá gana, porque non é a costumbre que tiño. Vale, por eso digo que eres unha persoa que normalmente non lle vota. Claro, é máis barato así. É máis barato así. Begoña, Pois eu vou facer un caldo de lacón con berzas riza. queres dicir algo das túas berzas de Ríos ou non? Porque levas todo o día Sí. rompéndonos a cabeza. Con que tes Vou desbrozar. carros e carretas de berzas, con que vais desbrozar as berzas ali a Ríos. A ver, queres dicir Non, algo? porque está moi cheas de ervas agora. E tes moitas, ou? Sí, o que pasa que plantamos moitas. E agora, claro, vamos ter berzas para 12 ou 13 anos. Que ti- Convírtense en covelleiros. Que a ti cando vas polas berzas vas por berzas para ti, máis para os animais, non? Claro. Bueno, pois, señoras e señores, hoxe hai caldalla. No Voltas co Prato, cociñamos caldo, marchamos con Xulio Mato. Veña, imos alá. Pois vete pa aquí. A ver, Mira, Xulio. Mira, xa puxen auga a quecer. Teño A ferver. aproximadamente Quita. uns 3 litros de auga aquí, vale? Moi ben. Entón, fundamental. Está Que quentiño. é o que diferencia un caldo en Galicia de outras cousas? O unto. Eso é. O unto ten que ser bo. O unto ten que ser bo. E a poder ser non ter rancio, como este, que está blanquiño, ves? O sea, se Cando está amarelo... Se está amarelo pode lle dar Moito sabor. sabor rancio, sí. Entón non nos interesa eso. Interesa saber, interesa ter este sabor entre comillas, que é outro tipo de rancio, Sí. non é ese amargor, sabes? Claro, non queres, O rancio do tociño, queres un sabrás. sabor rancio distinto ao rancio que estabas Quero pensando ti. o rancio de sempre. O rancio de toda a vida. Vale. Nós queremos o rancio rancio. Claro, ti como non sabes de unto, non entendes, pero na No, casa pero mola entendemos. cando fan un unto así, sabes? Cando fan Claro, tamén... entendedes o que quero decir, verdad? Aquí temos... Que como se creo que explica a a esta persona? Creo que temos aquí a representación toda de Vilalba no público, porque temos a moitísima xente aquí. E atención, señoras de Vilalba que estades aquí, levantad a man as que tedes horta, por favor, levantad a man. Hai algunha que non teña horta? No. Xurado popular. Esa señora... Vostede... No, dixe... Vale. Xurado popular. Aquí casi todo o mundo ten horta. Polo tanto, estamos falando de cousas moi interesantes. Home, Xulio? claro.
Sí. Este sí. Eu estaba falando de unto, non de horta. Vale, pero vale. Veña, Bueno, dalle aí. vale, a continuación, fabas. Unos 200 gramos de fabas en seco. O sea, que hidratadas temos, pues eso, 400, 450 gramos, vale? Vale. Botamos aí co unto. Este é o primeiro que vamos botar xunto ca primeira das carnes, que é... Xunto co unto. Que xunto co unto, estás... Joder. Ahora Madre que- mía, non te pararía no aeropuerto, carai. Sí. Pois eu botaba de menos esta tontería. Verdad? Sí. Claro, é que ao final é bonito de vida isto. Home, bueno, vale. Isto temos que pensar o caldo nun diferentes tipos de cocción, vale? Ajá. A fava e o fuciño, o que máis, o fuciño está desalgado, vale? Vale. Simplemente O frío salgado, está precioso, desalgado. está bonito, eh? Hombre. Sí, entón, sí. poñemos eso a cocer. Mentras vai cocendo eso, deixarémolo durante 45 minutos máis ou menos cocer e despois iremos engadindo o resto. Aquí vamos facer maxia e imos ir engadindo a medida que nos vai pedindo, vale? O chourizo a min gustame, por exemplo, botalo xa en rodelas. Comín demasiado arroz tendo isto aquí en Galicia, eh? Sí. Alá, sí. Bueno, pero, Voulle escoita, pedir á hai que- xente hai da que casa comer que de nos todo, chame, por favor, 664-483-419, acórdeme ainda no teléfono, 664-483-419, chamade a voltas co prato, porque queremos saber se vos lle botades ao caldo unto, entendo que sí, pero botadeslle morro, que lle botades? Botadeslle fala de tenreira, como non fai Xulio, ou que é o que incluídes? Por favor, chamade e recordade que repartimos cartiños, como sempre, 50 euros dunha vez. 50 doutra. E dicilo eu que era o primeiro día. Perdón. Podo dicilo outra Podo vez? dicilo outra vez, Veña, sí. va. 50 euros dunha vez. 50 doutra. Xulio! E 50 de outro ano, voltas co prato da televisión de Galicia hoxe, Caldalla. A talla de caldo. Imos con Begoña Vázquez, deixamos aquí a Xulio. As mulleres de Oh! Galicia. A máis grande, da Arzúa. Ana Quiro cantando yo caldo. Que maravilla. Todos lle cantamos ao caldo algunha vez ao chegar á noite, eh? Oh, Ás 4 da mañá ou ás 5 que non lle cantamos. cando volves, unha cunca de caldo. Dicía eu antes ao público, estive falando con elas antes de empezar, que o caldo sempre está máis bo, polo menos para min, ao día seguinte. Sí, a mí tamén me Ou gusta aos 2 moito. días. Entón, claro, cando volves de festa, ese caldo... Sempre que cuanto máis coce, millor, máis espesiño está, colle máis Hola. sabor. Mira, este é un caldo de lacón. Hola! Mira, eu cando é no cocido, gardo as augas en botellas no congelador, e depois teño para bastante tempo. A única que non gardo é a da cachucha. Sempre as cozo aparte e non guardo. Ves que lle teño tamén uns cachiños de unto no Ostras. caldo, e aquí vamos lle botar. Xa lle apartamos o lacón, porque vamos facer unha sorpresa para dentro do caldo. Aquí só coceches o lacón co unto e xa quedou así. O lacón co unto, sí. Isto xa o bebí, fixadevos, E agora vamos lle botar as fabas. As fabas é o que máis tarda en cocer. Vale. Isto xa o bebí, Entonces, as miñas están sempre hai que poñer a faba de mollo a noite anterior. Tipo, sempre hai que poñer. Sempre hai que poñela. Entón, primeiro, botamos a faviña. Deixámola que coza un pouquiño. E vamos a engadir tamén xa a castaña. Vai O meu levar vai levar castaña. castaña, sí. O teu vai levar castaña, atención, Isto xa Isto é unha depende un pouco maravilla. da zona, igual, Claro, non, en Galicia, estas- o tema da castaña. Estas peleas miña mai, Sí. o a mí, Son das túas. sí. Son as millores. É boa castaña, Sempre na casa temos as millores. É boa castaña, Galicia. É boa vendedora Agora tamén. non sabedes os outros que ten esta muller, No, non teño Ten- tampouco oh, tantos. Sí, ten mima, ten castaña. Oh, pero non trae un, Pa enterrarte, ti. Non trae un. Ponte enterrar en castañas. Mira. Patacas. Despois botamos as pataquiñas. Vale. Mira. Así, en 2 trozos, así. Vale. Un cachelo así deste tamaño, máis ou menos, de 5 por 5. Vámonos metendo na auga para que vayan cocendo. Que pasada. Porque no, o que vou facer despois é unha sorpresiña que vai no caldo. No caldo sempre leva algunha sorpresa. Moi ben. Vale, Moi neste ben. caso eu vou facerlle unha sorpresa. Con isto todo que vamos a cocer, depois vou facer unhas boliñas. Vale? A ver que é o que fai, Begoña Vázquez, en calquera caso, creo que chegou o momento de chamar a nosa convidada de hoxe que trae unha receita espectacular. Que veña, por favor, María de Porto Visil en Vilalba. Un aplauso para ela. Hola, María. Hola. Que tal, como estás? Ben. Dixéronme que era super importante que dixese Porto Visil, Sí. que non é nin parroquia, é o teu lugar, non? É unha aldea, sí. A aldea da parroquia. A parroquia Sí. como se chama? Boizán. Boizán. Sí. Xa estamos indo xa ao localismo extremo neste programa. Cousa que nos encanta, por outra parte. Vamos ver o que fai Xulio porque ten un caldo de namiza espectacular. Veña, arrima aí, Xulio. Hola, moi boa. Bueno, Contalle. Mira, teño aquí, María, teño o unto, Sí. auga normal, simplemente, o fuciño, a fava e o chorizo en rodelas. Sí. Vale? Entón aquí se teña a pataca cortada, que a mí gusta cortala así en Sí. trociños así algo gordechos. Vamos a cortar máis pequenos. Sí, pódense cortar máis pequenos, pero como temos aí bastante cocción, non quero que se me desfaga moito. E agora, a naviza,
Vou cortando así en trociños e reserva porque é o último que vou botar. Vale, isto vamos a supoñer que xa pasaron 45 minutos Sí, ou sí, case sí. unha hora e botaríamos Botaría as as patacas. patacas. O sea, facemos un pouco de maxia televisiva, vale? Eso é. Aí está. Eso é. Deixamos que pasen 45 minutos e Sí, incluímos sí. as patacas. Eso, hicimos as patacas e sempre vamos tendo en conta o punto de sal tamén, porque o fuciño, depende como este salgado, podemos Claro. salgar moito ou Sí, sí. pouco, vale? Porque aquí, en realidad, o chorizo e o fuciño é o único que ten sal. Que é mellor de salgar moito o fuciño e despois É mellor rectificar? corregir, claro, Sí. é mellor corregir Mellor botando rectificar. sal, eso é, que estar pasado de sal e despois que che queda guau. Mire eso. Mire isto. Mira, Ti mira, mire mira, isto. mira pa aí. Mira Está pa aí, moi rico. pataquiña. Parece. María, a ver. É como a recende xa, Eso María. que non... Mira, que Contalle á xente da casa como a recende isto, como cheira. Ben. Está a gusto Sí, sí. ou non? Sí. Está máis rico Bueno, despois teu. eu non lle vou meter O sorpresa meu, dentro. porque o fago eu. Bueno, xa veremos despois. Despois este está rico tamén, Ah, Xa no. veremos, xa veremos, a ver, xa Bueno, veremos, pues xa mira, veremos. E agora, supoño que levaría uns 10 minutos cocendo a pataca. Sí. Fai maxia, a ver. A ver, aí está. Así? Aí está. Outra vez, bota aí, María, bota aí, María. Aí está. Pois xa botamos o grelo Sí. e deixaríamos cocer uns 10 minutos e despois que repouse. Sí, Porque así sí, co sí. calor Sí. residual, Residual. acabaríase Vaise de facer o que non pasando, queremos sí. tampouco que se nos desfaga moito a pataca. Entón, paramos o fervor e continúa cocendo. E Moi temos ben, xa pois, un caldo, mira María. que sinxelo. Eu non lle vou meter sorpresa, pero voulle meter unha pequena guarnición ao lado porque a mí me gusta moito nos caldos e nas sopas un poquinho de pan fritido. Entón vamos a meter un poquinho Ai, de pan. sí, levas un Vale, montón. vale. Vamos a Sí. acompañar. É boa idea, boa O idea. caldo Vale. sin pan é medio caldo. Mal, é medio caldo. Pois O inferno vai, día vamos directora. deixar a Xulio Mato aquí cocendo e vamos con Begoña. As Veña, verzas. Arriba Hola. de Hola. Aquí. Que tal? Bien, bien. Bueno, A ver, pues eu xa Begoña. teño... Mira, está fervendo a tope. A tope, eh? A tope, retope. Aquí coceu o lacón. Sí. Eu vou facer un caldo de lacón, de berza, de castaña e fabas. Ten boa pinta. E unhas pataquiñas. Moitas gracias. Entón, o que fixen foi desalgar o lacón, Estou doulle 3 nerviosa, pero augas. bueno, Por non estar nerviosa. Nerviosa polo programa ou pola comida? polo programa. Bueno, pois polo programa non te poñes nervioso, que isto é unha familia. No, xa, xa. Pois, moi sinxelo, o que fixen foi desalar o Sí. lacón, dinlle 3 augas, para que me perda o sal, e depois puxeno a cocer máis ou menos 2 horas e media, e despois retiro o lacón, e empezo a meterlle primeiro as fabas, Sí, que che vou contar? Que non sepa. Exactamente, a ver, que che vou contar? Respetando os tempos para que non se nos pasen as fabas, ni se Sí, nos sí, pasen sí. as patacas. En este caso, bueno, vale probar con castaña, non sei se o probaras algunha vez. Nunca. Nunca? No. Ah, Bueno, eso pois se a ia ver. preguntar eu, porque na túa zona non se lle bota castaña. No, En Vilalba nada. nada. Porque eu, na túa zona, sí que algunha vez fun en Tribes e por aí sí que se lle Sí, bota sí moita que se lle castaña. botan castañas. Absolutamente todo o que é así Claro. de cocido, Sí. non? Tamén o Pero temos moita, cocidos. temos moita É tradición. a primeira vez que o Temos oigo. moita Pois tradición vale de... probar hoxe con castañas. E logo unha boa berza riza. Se me gusta, fago eu na casa. É unha boa navice, dis. Unha boa berza. Berza. Onde está Oi, boa berza, perdón, navizas? berza. A biza era aquí, caña. Navice era aí, perdón. Sí. Perdón, estou primeiro día, podeme equivocar. Home, Eu non o vou segundo, o vacacións. terceiro. Claro, Por por eso. das vacacións tampouco se vai ser perfecto, sabe? Eu vou case todos os días, María. Bueno, e isto ahora vai para dentro xa. Moi ben. Chumbollo aí. Así. Vamos botando. Así. E eu sempre o corto ca man, non me gusta de coitelo, gustame máis así ca man. Sabe mellor. Sabe dice. Sabe mellor, A mí sí, gústame na casa de tamén miña máis. avó tamén se facía así, eso é certo. María, Que? ti tes horta? Sí. Entendo que sí, como casi todas as Sí, túas veciñas sí. que están por aí, non? Sí, sí, sí. Que son todas de horta. Bueno, pois despois de ver as dúas receitas, María, tesme que decir cal das dúas crees que che pode gustar máis. Teñen boa pinta, as dúas. Sí. Non te molles de momento? No, de momento no. Gustan máis dúas. Pois entón vou ter que mandar á zona de sufridor e sentarte ali Vou para por sufridor. aquí detrás. Vas por aí detrás e despois vémonos, vale? Vale. Un aplauso para María que está connosco, ven desde Vilalba. Un aplauso para ela. Ai, chámanos de Arteixo. Chámanos Carmela de Arteixo. Carmela, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. A ver, Carmela, ti tes horta ou non? Teño unha horta preciosa con unhas raíces maravillosas. Navizas, tes, o sea que ti fas caldo de naviza. Eu fago caldo de naviz. Ai, que rico tamén o caldo de naviza. E que máis tes agora na horta? Que tes? Bueno, ahora mismo non teño moito porque ás veces comeron máis os caracoles. Ah, por Dios. Bueno, eso pasa alguna que outra vez. Que che parecen as receitas? Gústanche? Moito. Bueno. Mira, as recetas non hai donde elegir. Son buenísimas as dúas, me encantan. Así o que me pasa gusta. que eu voulle
poñer unha peguiña porque non me gusta con chorizo o caldo. O caldo Carmela, con Vaya chorizo por non me Dios. gusta. Vaya por Dios, Carmela. Carmela. Non me Espera, fastidies, mira, Carmela. Bueno, eu que lle vou facer, meu amoriño? Eu son así, a verdade, eu digo que sinto. Carmela, por primeira vez, Di que sí, vou ter home. que defender Cola a Xulia con. neste caso, Carmela? Vou non A ter que mí cun defender. cachiño, eu cun cachiño de lacón. Con la con Claro, vale, con home, la con gracias, vale. Carmela. Pero Claro, sin chourizo. Son caldos ricos. Ai, Carmela. Bueno, mandamos un bico moi grande e xa sabes que podes vir cando queiras e moitas grazas por chamar, vale? Cando me invitedes, aí metedes, Vente vale? cando Estás. queiras, estás invitada. Bueno, gracias. Hasta loguiño. Hala, Hasta gracias, loguiño. buenas tardes. Chao, chao, adiós. chao. Chao, chao, chao. Hoy creo que necesitades maxia, non? É que non gustaría un chourizo no caldo. Eu necesito milagro, non Un magia. milagro, Un milagro. Necesitades un pouco de maxia. Sí. Sí? Sí, ti tamén, Begoña. Eu un pouquiño tamén. Pois damoslle maxia aos nosos cociñeiros e contamoslle a Galicia auga na que cocen carnes, peixes e vexetais foi sempre fundamental para a alimentación dos galegos. Iso é así, xa o sabedes. E, en esencia, pois é un caldo. Claro que dentro do pote ían caendo ingredientes en función da economía de cada casa. Agora as cousas melloraron e case sempre que o facemos non falta de nada. Convén xilanar que o apelido do caldo cambia en función de verdura. E así temos caldo de berzas, repolo, xenos ou navizas. En cada casa teñen o seu favorito. E todo gracias ás fantásticas señoras que tradicionalmente se encargaron das hortas familiares. Como nos recorda Joseba Muruzábal coa súa obra, xa sabedes, por aí adiante. Seguro que vistes algún dos seus enormes retratos en Ordes, Muxía ás Pontes ou Santiago de Compostela. Xa sabedes. Tomade nota das nosas propostas e unídevos ás nosas redes sociais porque en @voltascoprato xa somos case 7.000 platters, Imos camiño dos 7.000, así que a ver que é o que pasa. Vamos con Begoña Vante, veña. Andas picando, Begoña. Ando che picando un pouquiño de lacón. Oh, pode probalo. Sí, veña, Sí, dalle. A ver como está este lacón. A ver se está ben de sal. Eso non había en Tailandia, No, Sí, non. este non hai. No. Non saben de salar. Oh, que rico está. Que rico está, Ai, Begoña. Gústache? Sí, isto con un pouco de pan. Xa está. Está. Xa está. Está. Creo que pediches maxia e tiveches maxia, non? Tuve maxia, mira. A ver. Xa ten outra pinta, xa. Mira. Ahora que vamos facer, Mira. Mira isto. vamos a sacar as pataquiñas. Mira pai. Mira pai. Mira. Berza, pataca, arfa... Mira as castañas. Eu polo mundo adiante tendo isto na casa. Madre mía. É de verdade, é que... Bueno, hai que viaxar tamén, cañotas, Sí, home, que sí. se nutre a mente tamén. Sí, pero un pouco menos, que viaxa moito. Sí, Sí, no, Pero bueno. demais. Mira, Tendo que hai temos que tes aquí tamén. castañas. Ah, mira as castañas, que guai. Pois mira, imos coa pregunta de concurso. Imos alá. Que froito lle bota Begoña ao seu caldo? Castañas. Que lle pasou? Castañas. Rinse porque, mira, que che Espera. Que froito lle botou Begoña ao seu caldo? As castañas. 664 4834 19 chamade a voltas co prato. Temos 50 euros en xogo. E caldos. Moitos caldos temos aquí. A ver, por que se rín? Non cho digo agora. Vale, vale. Home, Que me dis quero sabelo despois. tamén. Sí. Man. Por nada. Que Rinse vas porque facer, non me a ver? entero da cámara, que teño que mirar. Nunca, Ah. sabes? Entón Xa. eu explico as cousas e xa está, non miro, non sei onde Pero teño que fíxatelo mirar. ben, non? Agora Non. sí, claro, estaba encima. A ver, que vas facer, muller? Mira, vou facer unhas boliñas moi esta é a sinxelas de sorpresa facer. esa. Esta é a sorpresa, sí. Entón, ca mirma castaña, ca berza, o que vamos facer é machucalas Sí. e vamos lle engadir, pásame sal. Buah, xa me está Sabes cuál é? O aceite e o A sal. ver, mira, xa está, Que é o meu primeiro día. Deixame un respiro. Vamos a botar un pouquiño de sal. E entón, machucámosle, é moi sinxelo de facer. Mira, Eso ves? leva un pouco de fava, un pouco de castaña. Un pouco de castaña, sí, moi fácil. Para uns Vale. 300, 400 gramos de... Ten a xente aí as cantidades, Para as bolas, 200 gramos de Dous e pataca, dous. 200 de castaña, 70 de fariña milla, unha Exacto. folla pequena de berza e 100 gramiños de lacón. Aí está. Lacón quizá hai un pouquiño máis de Sí, tempo. igual hai un pouco Igual máis. hai un pouquiño máis. Pero bueno, non pasa nada. Pero bueno, máis ou Eso menos. é para darme a mí, lacón. Que vamos facer? Vamos facer como unhas boliñas Que guai. que depois van ir fritas Hola. e vamos a acompañar o caldo con elas. Vale? Para facer un caldo diferente. Vai Desto ser de que... como o bolo do pote. Bueno, a ver, non é igual. Parecido. Bueno, É a idea, a idea. é a idea, pero... É redonda, vai no caldo. Pero bueno, non é o mismo. Non é así, é Que redonda. genioso eres. Non, foi a directora que me dixo. Pois que geniosa a directora. Bueno, Mira. entón,
Un Así. pouco de sal, fariña milla. Vámonos a amasar, vamos a ir amasando. Ajá. Vou botar un chisquiño do caldo Pa qué? para que se me faga un poquinho máis rápido, ves? Ah, Aí, botámoslle un chisquiño, vale, vale. así. Vale. Estánnos chamando porque queren gañar cartiños. Claro. E supoño que ao mellor tamén a falar do caldo. Vai, Isabel. Imos a Gondomar. Isabel, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Como estás? Ben, A ver, Isabel, a ti gusta o caldo, non che gusta? sí, gústame moito caldo. Vale, e agora teño unha pregunta para ti, porque antes chamaronnos e dixeron que o caldo sen chourizo. No, a mí gústame con chorizo tamén. A mí tamén. Gracias, boas A min tardes. tamén. A min Un pouquiño tamén. sempre lle ven ben, home. É verdade, é verdade. claro. É Ten que así, estar así. compensado. Bueno, Isabel, por 50 euriños, contanos que froito lle bota Begoña ao seu caldo. Pois botalle castañas. Moi ben. Sí, 50 euriños que vamos. Nunca comí con castañas, Nunca o comiches, ti tampouco. No, O sea que por Gondomar non se lle bota castaña normalmente. no. Pois eu creo que debe ser unha cousa así do sur de Galicia, non? Ou de máis de Sí, Ourense, a ver, igual. claro, porque ali somos produtores, Claro. tamén en Lugo. Ah, claro. claro. Sí, Hombre, nas hombre, zonas está moi rico, produtoras. Vale, Se será, suele- será a zona onde hai castaña en Galicia. Bueno, Isabel, Claro. mandamos un bico moi grande, gracias por chamar e parabéns polos 50 euros. Vale, gracias. Veña, logo. hasta loguiño. Chao. Chao, Mira, chao, chao. as boliñas. A ver esas bolas. E agora... Espera. Esa bola quero vela ben. Preciosa esa bola. Fixadevos que bonita, Gustouche. Sí. E agora vamos a freír, así en aceite de xirasol, vamos a ir freíndo. A ver, vamos a sacar isto para que se vexa ben. E é unha maneira diferente de acompañar un pouquiño así, facer un caldo diferente. Moi ben. Mira, a auga do caldo dura uns 7 días tranquilamente en nevera. Ese caldo. Sí. Se o Unha deixas en nevera, non ten problema. 7 O que non días. podes é andar sacando e metendo. Claro. Si sacas o que che fai falta é o quenter, non tes problema. Claro. O problema é se tes que andar... Por non sacar e meter. Marchamos con Xulio Mato, Exacto. veña. Vamos a deixar aí facendo as boliñas a Begoña. Está facendo as boliñas. Queres un pouco Mira o de meu caldo. Queres de maxia, ti? Mira o meu caldo. A ver, No, mira. no, non quero Maxia. No, o sea, maxia onde vai a maxia, Xa cañete. está feita. Mira, que Onde está, vai a mira o maxia? caldo ahora. Mira, isto é ben facer, non é maxia, mira. Ves? Mira que caldiño. Xa está casi hasta espeso sin espesante. Mira, Sin espesante teño espesante, aquí. Teño aquí un poquinho de auga, Ajá. unha pouca fava, algo de pataca, un trociño pequeniño de unto que se ve aquí, A ver, iso pequeno. velo? Vale. E o morro enteiro. Entón, Vale. isto ahora vámoslo triturar, Vale, pasar polo batedor. vámoslo triturar, e vai ser o noso... Ui. Vai ser o noso espesante do caldo, xa. Ui. Xa está, non teñas medo, cañotas, que non pasa nada. É que a min darme un pouco de medo ás veces, A ti dache medo todo. No, ti. Ti, Este é un trucazo porque, mira, toda a gelatina do Do morro. morro ímola ter aí. Claro, porque ti o morro unha vez, a xelatina é o que vas, o que se vai a É que, actuar como espesante. Claro, o que vai facer que despois o caldo faga... Ai, sí. Entendes? Que de feito cando metes na nevera parece que calla, non? Eso é, que calla, Porque mira. queda así, Entón, ahora, calladinho. vamos a botar aí. Ala, un espesante natural. Claro, é máis natural que isto non hai. E mira como cambia xa Guau. a cor e a textura do caldo. Ostras. E por outro lado, o que che dixen, mentras isto, ahora hai que levalo a ferver simplemente e repousar. Vale. E aquí o que teño son os petiscos de pan. Ajá. Bueno, este caldo é un caldo bastante completo, Come, claro. Mira, Bastante completo. Co E ahora, pan fritido e todo, o moi pan ben. fritido vamos poñer ao lado para acompañar. E a mí gustame untalo cun poquinho de allo, sacalo de fertir en quente, porque o allo dalle unha que... Sí, o pan, como o pan de allo, Claro, non? que dalle un toque moi agradable e como o noso caldo non leva máis condimento co que estamos afeitos, pois cambiamos un poquinho o sabor. Moi ben. Pois vamos deixar rematando aquí a Xulio Mato e mentras tanto imos co público a ver que nos conta María. Vamos alá, veña. Ahora un aplausiño, aí está. María de Porto Visil, en Vilalba, que ali fan caldos en castañas. Sí, que nunca provei así. Ves? Pero que parte, por exemplo, que parte do porco che gusta botarlle a ti? O touciño. O touciño, Sí. A min tamén, sempre fun bastante máis de touciño. Pero tenreira non lle botas? Sí, sí. Tamén? Falda. O que dicía Xulio. Pero si, a mí non é a carne que máis me gusta, por exemplo, para o caldo. Gústame máis a de porco que a de tenreira, non sei por qué. Eu botolle algo de todo. Ah. Sí. Sin embargo, mira, son cousas curiosas, porque despois o churrasco gústame máis o de tenreira. A mí o reverso de Bueno, coche. bueno, é o que hai. Bueno, pois prepárate que nun minuto vas probar, vale? Vale. Un aplauso para María, que está connosco, está nerviosa. Vamos alá, veña. A ver, querida Vázquez, Begoña de nome. A ver como vai ese boliño moderno. Este boliño. Ese bolo moderno. Aí que está. Mira que sinxelo. Guau.
Eso, claro, é que iso ten que saber a caldo. Claro. Ou a cocido. Así xa facemos dúas comidas. Caldo, e depois, se queremos, podemos poñer isto. Eso levaba lacón, Lacón, castaña, fabas, a un pouco de berza e un poquinho de fariña de millo. Eso é unha Refinada. maravilla. Sí. Eso é unha maravilla. Que che parece? Moi ben, moi ben. Entón, agora só me queda emplatar. Eu creo que deberías empratar porque é o momento de probar e, sobre todo, é o momento de que cañotas despois das vacacións probe un prato galego 100% auténtico. Como o que me vas dar ti para levar hoxe para a casa para cear. Sí. sí. Bueno, sí, hoxe doucho porque, bueno, estamos contentos de que volveras tamén. Vale, moi ben, así me gusta. Viñaches ben, Así me gusta. ves un pouco mar moreno, ter pouco nada boa máis, pinta. Termo color. Non se Recordamos mancou. que Begoña fixo un caldo de berza, Caldo de berza é o que fixo Begoña Vázquez. hoxe no Exacto, programa. con un pouquiño de castañas e un pouquiño de fabas, aí está. Ala. E agora vamos a poñer Un pouco unha boliña A para que ver. aprobe. Claro, mira, poñemos ya así aquí a boliña no medio. Buah. E un pouquiño de aceite de oliva. Pois vamos pedir un fortísimo aplauso para a grande, única, inimitable Begoña Vázquez. Moi ben, moi ben, Ti non moi vas ben. empratar? Sí, A ver, mira, por eu xa favor. tiña aquí o meu pan, Vale. e aquí Ui, ese vai caldo tamén. o meu caldiño. Botelle chourizo, Home, Botelle claro, chourizo. home, claro. Que ademais Sí, sí. María é de chourizo, que xa Por o eso, dixera na por receita. eso. Mira, Faba, pataca, E que máis, e que máis? naviza, Ajá. Como? naviza, Pois, pregunta de concurso. De que verdura é o caldo de Xulio? de naviza, 664 naviza. 48 3419. De que? de naviza. De Naviza. 664 48 Mira, 3419. aí o tes. Oi, Eh. un fortísimo aplauso para don Xulio Mato. Aí está. E un aplauso tamén para María, porque chegou o momento de levantarse e probar. Veña, María, vamos alá. Veña. Aí ven María. Dende Portovixil en Vilalba. A muller máis afortunada de Galicia hoxe. Era boa. Ai, non, ó. Mira, ponte aí. Ponte aí. Estás na Caldalla, a batalla de caldos da TVG. María, cando queiras, podes probar os dous caldos e decidir cal che gusta máis. Puxo unha cara de, bueno, ningún vai estar mellor que o meu, pero bueno. Veña, imos a Melide. Verónica, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Ben, moi ben. Aquí disfrutando do vosso programa. Oi, con ches- miña nai. aí en Melide, castaña non lle botades, verdad, o caldo? No, no. Estades moi cerca da Arzúa e non se lle bota. No, Veña, no. por 50 euriños, de que verdura é o caldo de Xulio? Naviza. Moi ben, 50 euros que marchan para a terra de Melide. Ben, gracias. Moitas noites pasei eu en Melide, un bico grande. Alégrome, chao. Talaviño, chao, chao. Chao. Talaviño, chao, chao, chao. Ai, María, como estás? Probache os dous? Sí. Espera, non me digas nada, é que estás un No, pouco no, seria. no. Vale. Están ricos ou non? Sí, sí, os dos están buenos. Pero están vos ao nivel do teu ou...? Bueno, bueno. Imos alá, veña. Despois de probar os dous caldos, María, de Portovixil, xa sei que non están ao teu nivel, pero María, cal dos dous caldos gaña a Caldalla, a batalla de caldos do Voltas co Prato? Este. ¡Xulio Mato! ¡Ahí está! ¡Maravilla! Bueno, aí está a victoria de Xulio Mato, señoras e señores. Nos marchamos, queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas. En donde? Aquí, na Voltas co Prato. Chao. Vamos ao caldo, veña. A ver...